Chámome Consuelo e a miña vida de emigrante empezou por o 71, cando empezaron as folgas onde traballaba o meu home. O meu home tuvo que emigrar. Tiñemos unha nena de meses e tuvo que marchar solo, con un contrato de 9 meses. Despois de 3 anos, cansado de estar solo, quedouse, pero estábamos facendo a casa e o traballo aquí andaba mal. Marchamos os dous con un contrato de 9 meses e deixamos a filla con miña nai. Fomos en tren. Ao chegar á fronteira, fixéronos un control médico, todos nun pabellón. Despois chegamos ao sitio, era un hotel de montaña, non entendíamos nada, falaban alemán, e despois intentaron en italiano, que nos era máis fácil. Estivemos 5 temporadas, os patróns eran boas persoas, traballábamos como se o hotel fora noso, e os patróns estaban contentos con nós. O traballo era como se fóramos familia. Había un porto de esquí e neve casi todo o ano. Despois de 5 anos, déronnos o permiso para estar todo o ano. E podemos cambiar de traballo. Entonces fomos para Zure. Ali foi unha vida tranquila, cos sábados e domingos libres. Eu traballaba para o banco UBS no ramo culinario e o meu home traballaba para o ayuntamiento. Tiñamos un apartamento con 3 habitacións e íbamos á misión católica española os sábados.